creemos que estamos diante dunha lei absolutamente injusta, que ten un exclusivo afán recaudatorio e que ademais é ineficaz para mellorar a xestión da auga. Ineficaz porque non o pretende, non pretende mellorar ningunha xestión. Nós creemos que é tan difícil de defender esta lei que o propio Partido Popular, se se fixan, o primeiro que nos di é: aplazamos a súa posta en vigor ata despois das municipais. Non te resulta curioso? Ata as municipais ni falamos, despois disso xa empezaremos a poñela. Bueno, por que será? Se fose unha lei, pois en fin, tan graciosa para todo o mundo, tan favorable, tan estupenda, pois nada, a empezamos a aplicar. Non, despois das municipais. E o segundo aspecto desto tamén, que ten un aspecto así algo de cobardica, é que no caso dos concellos van a ser os concellos os que cobren os incrementos. Digo isto porque eu decía antes a Evencio, al alcalde, cando lle suban os recibos aos ciudadanos, ao final o día dirá: el concello que sube, porque eso é así, non? A Xunta, mentras tanto, a que pongo imposto, en fin, se escaqueará, non? Bueno, este tipo de cuestións non é defendible. Eu iba a decir, e traía para decirlles pensado, aquilo de que nós o que facemos é tratar de informar do que hai. Vostedes despois toman as súas decisións. E eu iba a decir, e decía o compañero antes, que eu xa sei que despois virán por detrás o Partido Popular a decir que isto do bloque minten, que en fin, que tratan de engañar a xente. Bueno, non é que veñan detrás, xa se anticipan, sei, xa. Basta convocar un acto destos, claro, porque efectivamente, como vostedes saben, desto na televisión ni falar, ni non sei de cuando, eso non é intocable. Non hai maneira de falarlo, ou vostedes oyen alguna cousa destas nato de engañar, non. Está aquí lo falando de acto en acto, porque para nós é imposible poder pronunciarnos como isto. Pero